Una iniciativa radiofónica, se llama Ponte nas Ondas. Saludo de Manu Chao y de Radio Bemba a toda mocedade de que fai Pontes nas Ondas. La educación es la base del futuro. É verdade ser de maio, a Galicia e Portugal, 24 horas de radio de patrimonio inmaterial. El programa se llama Ponte nas Ondas y es una experiencia que están haciendo niños y niñas de escuelas gallegas y portuguesas. Temos unha ponte unindo os dous países e levámonos moi ben con eles. Comezamos camiño nesta Ponte nas Ondas que neste 24 de abril de 2026 volve a conectar Galicia e Portugal. Máis de 86 centros educativos de 50 municipios de toda a Eurorrexión danse cita desde agora e durante toda a mañá para facer radio, recoller o patrimonio cultural inmaterial que nos une e divulgar o enorme valor da lingua, da cultura e da historia compartida. E ese camiño que hoxe comezamos tamén desde aquí, desde Santiago de Compostela, non só tende unha ponte sobre o Miño, senón que dá o salto entre continentes e levarános a finais deste ano ata Asia, xa que o modelo Ponte nas Ondas de boas prácticas do patrimonio cultural inmaterial será o exemplo escollido pola UNESCO para a futura plataforma das boas prácticas co PCI, que será presentada no mes de decembro en Xiamen, China. Nese camiño entre culturas e entre continentes atoparémonos a Begoña Caamaño, Letras Galegas 2026 e escritora a que hoxe homenaxearemos durante esta xornada, porque do mesmo xeito que Begoña andivo a terra, como antes fixo Manuel María, tamén nos seguiremos esas pisadas nas que nos atoparemos coa divulgación, coa pedagoxía e o xornalismo e coa radio como vehículo de todo o que merece ser contado. Moi bo día, saúdos desde a Facultade de Ciencias de Comunicación da USC desde Santiago de Compostela. Saudamos tamén a todas as compañeiras e compañeiros que se atopan nos outros 9 lugares da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, onde tamén se está a desenvolver esta xornada radiovisual. E para abrir esta xornada de radio escolar nas ondas e por streaming, temos connosco a decana da Facultade de Ciencias da Comunicación, Ana Isabel Rodríguez. Moi bo día. Hola, moi bo día. Ana Isabel, esta facultade xa leva varios anos sumándose a este proxecto a través de diferentes iniciativas. Cal é o proveito que saca a universidade de todo isto? Bueno, pois, antes, se me permitides tamén, dúas cuestións moi breves, tamén saudar a todas as colaboracións que tedes tan espalladas, non, por toda a rexión que participa nesta xornada, e parabenizar a Ponte nas Ondas por todo ese éxito que está conseguindo e, sobre todo, con esa mirada posta, non nese decembro do 26, que é moi importante. Que saca a facultade ou a universidade desta experiencia? Moitísimo valor. É unha, bueno, forma parte tamén do ADN desta facultade esa implantación no territorio, os estudos de xornalismo e de comunicación con ese enfoque galego e sobre todo con ese enfoque galego-portugués, porque esta facultade ten tamén moitos vencellos con esa lusofonía, formamos parte de redes tamén bueno, pois, de investigación, de pesquisa, de universidades no ámbito desta non só Eurorrexión, senón tamén non só co norte de Portugal, senón con Portugal no seu conxunto, e bueno, facemos moitos eventos, tamén encontros científicos, docentes, bueno, académico-docentes, e temos ese vencello. E para nos o principal é ver, sobre todo, a estes futuros, entre algúns haberá, esperemos, xornalistas ou comunicadores que hoxe se aproximan a nós e que tamén nos coñecen. Decana, se hoxe tivese que meter nunha maleta un só son ou unha soa palabra do noso patrimonio, do patrimonio de Galicia, para que os expertos da UNESCO na China entendan o que pasa aquí hoxe, que meterían nesa maleta? A min hai unha palabra que significame moito e moitos conceptos, que é agarimo. Eu creo que agarimo define moi ben tamén o proxecto de Ponte nas Ondas, porque sin ese agarimo manter un proxecto como de Ponte nas Ondas tanto tempo e con tanto esforzo, implicando a tanta xente de tantas xeneracións, sería moi difícil. Con agarimo traballamos aquí tamén todo o día, digamos, nesta facón, ou polo menos o pretendemos. Sí.
En tempos de... Bueno, non sei se te corte. No, nada, perfecto, gracias. En tempos de inteligencia artificial, de redes sociais, de contidos efémeros e a alfabetización mediática, que é algo do que tamén vai, pois, todo isto, ponte nas ondas, que lugar debe ocupar a formación nas nosas crianzas? Fundamental e indispensable, e o galla que fose máis do que é nos centros educativos. Desde aquí tamén sempre lanzamos pois unhos SOS, por decirlo de alguna maneira, ás administracións que teñen competencias en facer os currículums de esas etapas non previas, tanto desde primaria, infantil, primaria, xa despois tamén no ensino secundario, para que todo que o valor da información, ese coñecemento de como distinguir unha boa información dunha desinformación, que todo eso este presente constantemente, transversalmente, e que se forme parte quizáis tamén dese ADN educativo que acompañe os xóvenes e as crianzas desde ben pequeniños hasta que xa recén chegan á universidade, porque esa vai ser a semente do que é o futuro das audiencias, dos consumidores de medios e de información, que necesitan ter esa formación para logo valorar o que é un bon traballo xornalístico. Pois moitas gracias a Ana Isabel Rodríguez por abrirnos as portas dos estudos da facultade, por sumarse unha primavera máis á celebración da radio escolar máis importante de Galicia e norte de Portugal, e da que o gallá sale a moitos xornalistas e pasen por aquí de novo. Efectivamente, algúns xa estarán neses contidos que creo que están hoxe pola mañán, que xa hai tamén pegada Facón, sí, con Ulises, con eso, con Cazas con Canto, etcétera, etcétera. Polo tanto, aí tamén estaremos presentes e moi agradecidos desde como non podía ser de outra maneira, un alumni tamén ilustre da nosa facultade. Moitas gracias por todo. Pois moitas gracias, decana. Nos comezamos xornada. Saúdos de Laura Calvelo e de José Manuel Diego. Están desde a técnica Raúl Silva e José Fernández. A ver, conectadevos aí. Un saludito, hombre, claro. Comezamos co CEIP López Ferreiro, de aquí, de Santiago, que está agardando para comezar o seu programa. E facémolo antes presentando en exclusiva. Wow, Laura, unha exclusiva. Isto é, ojito, isto é xornalismo de raza. Pois sí, temos en exclusiva o videoclip e a próxima canción de Uxía, unha colaboración con Malvela, adicada precisamente a unha das nosas protagonistas de hoxe, Begoña Caamaño. Estreamos canción e abrimos xornada co López Ferreiro.